A primeira Galicia tamén se retoma cun derbi comarcal. Hasta Irana e Unión mídense o domingo nunha xornada na que o Puebla xoga ante o Cruces e o Baliño ante o Calo. O fútbol protagonizará o calendario deportivo da fin de semana. A primeira Galicia contará con tres encontros con protagonismo Barbanzán, comezando co derbi no que hasta Irana e a Unión se disputarán os tres puntos. O Puebla e o seu Fortín da Alta recibirán o Cruces, mentre es que o Baliño buscará sumar ante o Calo. O Puebla xercerá de anfitrión nesta 22ª xornada na que buscará chegarse o Negreira, líder do grupo Costa Santiago. Os pobrenses son segundos e están a seis puntos do liderado, polo que precisan vencer esta fin de semana para seguir o camiño do Negreira. Pero non terá doado xa que recibe a visita do Cruces, pecha cancelas e que buscará sumar os seus primeiros puntos na casa do Puebla. Os do Barbanza encadean tres vitorias seguidas a máis recente na anterior xornada ante un duro San Lorenzo. E o Cruces cae unha casa ante a Esteirana, O domingo a Alta abrirá as súas portas para coller este duelo entre Puebla Cruces que comezará ás 4 e media da tarde. En esteiro vivirase un novo derbi comarcal, nesta ocasión protagonizado pola Esteirana e Unión. Os muradán son oitavos e suman dous triunfos seguidos, o último por 0 a 2 ante o Cruces, mentre es que os vermellos chegan no cuarto lugar a un so punto de ocupar postos de promoción de ascenso logo de vencer o Bertamiráns por 1 a 0. Os dos equipos buscan facerse cun triunfo que desachegue os seus obxectivos a pechar a permanencia o antes posible e Unión a saltar o terceiro posto. Os precedentes da primeira volta son positivos para os de Muros, pero todo pode pasar. O derbi vivirás este domingo a partir das 5 da tarde no xoxo Lisbara. E o baliño precisa facerse cos tres puntos para deixar atrás a zona perigosa da clasificación. Os de Cabo de Cruz son décimo terceiro e teñen tan só tres puntos de marxe co descenso, marcado polo seu rival o domingo, o Calo. Os do Barbanza disputarán un encontro clave para as súas aspiracións coa permanencia, xa que só teñen tres puntos de marxe co calo. O Baliño suma dúas derrotas, a última por 3 a 2 ante o Tordoña, mentres que o calo décimo terceiro perdeu no seu anterior enfrontamento ante o Praiña por 1 a 3. O campo de Baliño acolle este domingo ás 4 e cuarto da tarde este enfrontamento entre dous rivais directos pola permanencia.